Ola, un día máis, benvidos a Galifrey Seibe. Hoxe imos falar do episodio 4 desta temporada de Doctor Who Flux, chamado A Vila dos Anxos. Que che pareceu este episodio, John? Que me pareceu este episodio? Pois eu teño unha opinión un pouco impopular. O episodio non está mal, mas tampouco é unha obra mestra. A xente está falando deste episodio como que está ao nivel de Blink e non está. Hai poucos episodios da era nova que estean á altura de calquera, casi, dos episodios vellos. Vellos novos. Vellos novos, claro. Da Non nova vellos, era, falando de Peter Capaldi para diante, e vellos xa de Christopher Eccleston a Matt Smith, chamarei eu. Na miña cabeza esa é a división. A división. Ben, entón, vamos falar das notas que lle puxemos o episodio? Sí. Que nota lle pos este episodio? Empezo eu, que nota lle poño este episodio? A mí este episodio, ao mellor non tes unha opinión tan impopular, porque a min tampouco me pareceu patentísimo. Non me disgustou, porque foi, como decías ti, dos episodios pares e impares no episodio anterior, foi un pouco máis un episodio cunha temática como máis clara. A mí este episodio tampouco me encantou tantísimo. É verdad que ti me dixestes eso de que a xente está falando que este episodio é increíble, non sei que, entón eu fun aí con as expectativas que non se cumpliron de todo. Así que eu voulle dar, voulle dar un 7, porque o anterior dei un 6,5 e este gustoume un pouco máis, pero tampouco nos flipemos aquí. Non quero darlle tampouco máis de un 7 a estes episodios porque non me están gustando como para un 7. Estánme gustando, de media estánme gustando un 7. De acordo, pois eu opino o mesmo, un 7. Porque, sí, como episodio, non sendo tampouco un episodio abraiantemente bo, é un episodio que está ben, que funciona ben. Non leva máis nota, porque eu podería darlle... Se nos centramos só na historia principal, na historia do Anxo, podería darlle un 7,5 ben. Estaría a altura do Sontaran. Mais ten o mesmo fallo que ten o do Sontanas, o episodio 2, que é que meten cousas que non fan falta. E entón este episodio ten unha historia principal bastante boa, con dúas liñas temporais das cales unha das liñas temporais se cadra tampouco é un pouco de palla tamén, e despois ten outra historia que acontece noutro planeta con outros personaxes que non ten absolutamente nada que ver co que está acontecendo neste episodio, que ten relevancia no arco xeral do episodio, mas que non está contribuindo nada para este episodio en particular. O único que fai é romper o ritmo, porque un episodio destes, así de misterio, medo, por así dicir, de tensión, máis ben, ten un ritmo. É importante ese ritmo para manter a tensión no espectador. E o que consegue mudar de repente de historia para unha historia que non ten relación é cortar ese ritmo. Entón iso está mal. Chibnall, mal. Mas polo xeral a historia está ben, porque, e aquí quería falar dunha cousa, a historia, o sea, por primeira vez nesta temporada, única vez nesta temporada, o episodio non foi escrito só por Chibnall. Foi escrito por Chibnall en colaboración con Maxine Alderton. E eu penso que foi máis Maxine Alderton quen fixo o guión do que o propio Chibnall. Eu teño a impresión de que foi ela quen fixo o guión do episodio de todo o enredo dos Anxos, e que foi Chibnall quen meteu o que é a continuidade co resto de episodios máis a historia de Bell e de Binder. Para que non saibades, Maxine Alderton xa fixo un episodio anterior en Doctor Who. Foi a guionista do episodio en que están nunha casa con Mary Shelley, escritora de Frankenstein.
que se pose que ese episodio é a inspiración para escrever Frankenstein. Ese episodio, que está bastante ben. Ese episodio estuvo ben. Estivo ben. Ten a historia do Loli Cyberman e estas cousas. Estivo ben. E foi escrito por ela. E esta é a segunda vez que escribe un episodio para Doctor Who. E está ben tamén. Eu penso que esta escritora no futuro pode facer cousas chulas, se lle deixa. Mas Chibnall é Chibnall. E ten que meter máis cousas aí, e ten que meter historias alternativas e todo, e estragar unha bonita historia que podía dar un episodio moi bo. Sí, ao final, si os episodios estuveran divididos así como o primeiro exposición da trama que iba a pasar nesta temporada, o segundo concéntrase máis no dos Sontarans, si só fora no dos Sontarans. O terceiro, metes de novo a continuidade co fluxo. O cuarto, deixanos ver a historia dos Weeping Angels só. E no quinto, si queres, sigue co teu. Pois sí. Pero sí, rompe un pouco o ritmo meter a historia de Binder, que podíase resumir un pouco e poñela no postcréditos todo. Xa falaremos do postcréditos. Entón, pasamos a falar do episodio en cuestión. Entón, no episodio anterior acabamos con The Angel has the TARDIS, o anxo estamos controis da TARDIS, e neste continuamos nesa mesma escena, na que a doutora intenta salvar a situación facendo unha dos seus experimentos de coller este cable que é moi peligroso, sempre todo moi perigoso, pero fai no igual, Doctor Who, e van a dar a Vila dos Anxos, que supostamente é onde quere levalos o anxo que controla a TARDIS, non? Sí, que é unha vila que se chama, que teño aquí apuntado, Medderton. Ajá. Entón, saen da TARDIS, a doutora Jazz e Dan, e o primeiro que se atopan é a dous señores utilizando o teléfono da TARDIS. Utilizando o teléfono da TARDIS como un teléfono da policía, que é como se usaba naquela época para chamar a policía. Que é super guai. E o que pasa con estas persoas, con estes dous señores, é que están buscando a unha nena, a súa neta, sobrinha neta, que se perdeu e non saben onde está. Isto será relevante máis adiante, ou non tanto, pero bueno. E aquí ves un detalle de Jazz que está moi ben, que cando sai, Jazz é policía, entón sabe organizar a procura dunha nena, entón sai ali e di, pero vamos ver, fichestes aquí grupos, estades indo aos sitios máis probáveis onde pode estar a nena, estades facendo non sei que, non sei canto, está como, veña aquí, que vamos a organizar as cousas ben. Gustoume darlle un pouco de cabida a Jazz, a personalidade de Jazz, o que Jazz era a persona de Jazz un pouco que estamos pasando por alto en toda esta temporada, que o comentabas ti no episodio anterior, pois sí, darlle un pouco de personalidade. Entón, a doutora organiza que Dan e Jazz vayan con eses dous señores a axudarlle na procura da rapaza, da súa neta, digamos. Entón, a doutora empezalle como a queimar o seu desaparafusador e ela sepárase deles para ir na procura do que lle pasa e atopar de onde ven ese sinal. Entón, sigue o rastro e métese na casa do profesor Eustachius Jericho. E quen está ali? Casualmente. Chan chan. Claire, a do primeiro episodio. Wow. Non, en realidad dijo así, pero esta parte gustoume moito. Atopamos entón a Claire nunha sala na que o profesor Jericho lle estaba facendo unha serie de probas, entre elas a proba do polígrafo, para ver se di a verdad ou mente nunha serie de preguntas que son como se chama, cal é a data, cal é a súa data de nacemento, etc. Entón, o que acontece é que como Claire foi levada atrás no tempo, cando ela di as súas datas reais de nacemento, por exemplo, a máquina non pon nada, pero cando ten que inventar unha resposta acorde co tempo no que está, como por exemplo que se están no ano 1967 ela di que nasceu no 1935,
a máquina pon que 20, porque obviamente mente. Entón o profesor non entende o que está pasando. Entón, a partir de aí, chega a doutora, encóntrase con Claire, ve a Claire e dille: tú eras Claire, non? Era tu nome. Pois sí, pois veña, pam, pam, así como moi tal, o profesor non entende nada. E suceden esos acontecementos e resulta que veñen os anxos. Un detalle importante é que hai un momento en que Claire vai ao baño e está como mirándose no espello e ve que de repente ten as asas do anxo. E é como que nos deixa entrever que unha relación especial ten Claire co anxo. Que, spoiler, o que pasa é que ten o anxo dentro da cabeza porque se está ocultando dos anxos que veñen de fora. Porque a doutora pensa que os anxos veñen por ela, só que non. Os anxos veñen polo anxo que está metido dentro de Claire, que está escondéndose, porque é un anxo rebelde. Isto dito así sona un pouco enrevesado, pero Sí. É así. É que é moi enrevesado. Entón supónse que dentro da cabeza de Claire está o anxo e que ela está tendo como unha regresión, unha transformación en anxo. Unha cousa como a que lle acontecera a Amy na época de Matt Smith, que tamén tiña un anxo dentro do ollo. E entón crecen as asas, e fai así e saelle po do ollo. Non está ben claro, eu non acabo de comprender como funcionan os anxos, os poderes estes que teñen novos. Eu prefería o anxo clásico de Blink, de toco unha persoa, esa persoa vai por pasado e xa está. Isto de que a imaxe dun anxo é un anxo e non sei que, pareceme complicar moito o funcionamento dun monstro que estaba moi ben pensado nun principio. Mas a culpa xa non é de Chibnall, porque isto comezou con Moffat. Aquí non falamos mal de Moffat. O día que eu fale de Moffat, péchanos o podcast. Mas aquí non estamos hoxe para falar de Steven Moffat, estamos para falar de Chris Chibnall. Entón, que acontece? Que os anxos rodean a casa e queren entrar. E entran. E entón, a doutora di: estamos en perigo. Vamos pro soto, vamos nos esconder no soto. Dillo o profesor, de acordo, tal. E dille a doutora: vos ide indo, que eu teño que facer aquí unha cousa. Entón, colle unha cámara, un móvil, non teño ben claro o que é. Está ali nas escadas, como no corremán das escadas, ali meténdolle, pegando algo, e despois baixa. Entón colle unha tele, faille coa chave de parafusos, e de repente, pois ten wifi, bluetooth, ou algo así, non sei. E o caso que pode ver as imaxes do que está acontecendo no hall da casa, na entrada da casa. O obxectivo disto é que o profesor Jericho pode estar vendo en todo momento os anxos sen piscar, para que os anxos non se movan, e entón non rompan a porta do soto desde fora para entraren no soto. Só que me parece un plan un pouco revirado e mal pensado. Si ten un pequeno problema ese plan, é que se a imaxe de un anxo é un anxo, e o anxo está na tele que está vixiando o profesor, que pasa? Que o anxo pode sair da tele. Dando lugar a unha imaxe moi chula, porque neste episodio hai imaxes moi guais, moi bonitas para poñer como fondo de pantalla, pero como plan... E é que, aparte, pensando ben, está mirando fixamente, sen piscar, a unha televisión das vellas, de tubo, de raios catódicos. Esa luz que emite esa televisión reseca os ollos moitísimo. Ou seja, mirar fixamente para unha televisión de tubo é morte, é cegueira. Ou seja, non podes aguantar mirando para aí fixamente moito tempo, non? É imposible. Está mal pensado o plano. E aparte, unha cousa moi bonita dese momento que están no soto aí, que é a escena máis chula para pôr como fondo no telemóvil, é un momento en que Claire ten un dibuixo dun anxo que fixo para mostrar o anxo das premonicións que ten, porque ten premonicións, Claire. Por que non? Así é como se lle meteu o anxo, porque o anxo meteuselle na cabeza porque tivo unha premonición do anxo. Entón, tivo unha premonición do anxo, e como todo o que ten a imaxe dun anxo é un anxo, pois o seu cerebro, coa premonición, é un anxo. Ten sentido? Non. De acordo. Entón, Claire deseñou o anxo nun papel para mostrarllo o profesor Jericho cando estaba facendo as probas.
E como todo o que ten imaxe dun anxo é un anxo, mesmo que sexa un debuxo, Sí. entón a doutora tivo que rachar a folla en que estaba o deseño do anxo e botalo para a lareira e prenderlle lume. E no momento que lle prende lume, o anxo sai da folla de papel e entón vese o anxo, que é máis ben como unha proxección, non é un anxo de verdade aínda, e está todo como en chamas. E ves un anxo en chamas, que visualmente é moi bonito, sentidote máis ben tirando a pouco. Mas visualmente, o es moi bo traballo, a equipa de efectos da serie, moi ben, bo traballo. Pregúntome canto de acertado ten que estar o dibuixo do anxo para que o anxo sea un anxo. Canto de ben feito ten que estar ese anxo para que sea un anxo. Mais visualmente, o momento é fantástico, Se non vistes o episodio, que facedes vendo este podcast? Vede o episodio. Vede o episodio, que facedes aquí? Vede o episodio. Hai un momento en que a doutora decide meterse na mente de Claire para falar co anxo que ten dentro da mente. Porque a doutora, e isto sí que ten antecedentes, é un pouco psíquica, e falle, eu penso que está a facer unha cousa semellante a que fai no episodio de Girl in the Fireplace. Sí. Que ese episodio é moi bonito, e sabes que o escribiu tamén? Moffat. É un episodio, é dos meus favoritos, de feito. En ese episodio... Tamén ten imaxes moi guais como o do doutor entrando a cabalo polo espello. Esa escena é brutal. Sí. En xeral, ese cabalo é genial. Non sei por que non un companion fixo ese cabalo. Sería genial ese. Mas nese episodio colle a Madame de Pompadour, colle así na cabeza e tal, e consegue ver as lembranzas e os recordos de Madame de Pompadour. E aquí fai unha cousa semellante, só que como no cerebro está o anxo, pois fai unha escena moi bonita, que están como nunha praia, pareceme lembrar, ou unha cousa así, e fala co anxo. Sí, como unha praia que conflúe aí, sí. Claro. E entón o anxo dille que pertenceu á división e que estivo na división ao mesmo tempo que estivo a doutora, na súa vida que non lembra, que supomos que a vida previa ao primeiro doutor, mas non está claro, eu non creo que sexa así ao final, máis pronto. De momento o que sabemos é iso, que é unha vida que non lembra do pasado. Supóse que o anxo estivo servindo coa doutora, só que desertou. E por iso os outros anxos veñen por el, por ese anxo, porque os outros anxos son da división. E entón decide facer un pacto coa doutora e dille: eu contoche todo o que non sabes do teu pasado e tú líbrasme disto. Faz que poda fuxir e que os outros anxos non me pillen. E entón a doutora di: pois non entendo nada do que está acontecendo, mas dai, farei o que poda. Entón, que acontece? Pois que ao final sai mal, o plano ese sai mal, e os anxos entran no soto igual. Porque, obviamente, é que non tiña sentido. Que acontece? Que a doutora se decata de que esa casa ten unha saída especial que ninguén contaba, porque ten como un pasadizo secreto, porque o anterior dono desa casa pois era un pouquiño infiel a súa muller. E entón aproveitaba ese pasadizo para ir co amante. E as infidelidades dun home anos antes servíronlles aquí a doutora, a Jericho e a Claire para poderen sair do soto e fuxir dos anxos. Fuxir dos anxos máis ou menos, porque así como van polo corredor, de repente todas as paredes son anxos tamén. E ao final conseguen fuxir, conseguen sair dai e chegan fora, e aquí acabaría a parte da historia da doutora, do profesor e de Claire en 1967. Jericho non consegue sair enviado ao pasado a 1901, onde se vai encontrar coa outra historia que vamos contar despois, e chega un punto en que a doutora está como a ver se poderéis sair daqui do pasadizo ou non, e de repente decátase de que pisca e o anxo non se move. E di: ei, e pisca outra vez e o anxo non se move. E di: que está acontecendo? E entón sai do pasadizo, o exterior, e veremos que o que acontece despois de contar a outra historia. Claro, na outra parte da historia temos a Lasse e Adán buscando a nena perdida
a que atopan, só que está ela soa na vila. É a mesma vila, pero anos antes, en 1901, está ela soa. A rapaza que xa sabe un pouco o que está a acontecer na vila, xa sabe que non hai ninguén, vais ensinando un pouco o sitio e ensinelles como a vila en 1901 está á beira do espazo exterior. Claro, e aí é o momento en que a nena di que os anxos meteron unha palabra, unha expresión na súa cabeza que é extrazón cuántica. E é como que está extraído cuánticamente a vila en 1901 e está no espazo. Extrazón cuántica. Que raio é extracción cuántica? Chibnall, non podes tomar dúas palabras que son iguais, xuntalas, e pensar que iso xa é a panacea e que iso soluciona todo. Non, porque que é extracción cuántica? Non está explicado. É que está a vila no medio do espazo, ali perdida no medio do mundo. Que é? E por qué? Cal é o objetivo de que a vila este ali? E despois non volve. Na Terra que hai un buraco nese momento. E despois, cando fai a estación cuántica tamén da vila en 1967, hai outro buraco. E por que hai dúas vilas que son a mesma, do mesmo espazo físico, pero de tempos diferentes? Que sentido ten isto, Chibnall? Explícame as cousas, Chibnall. Eu así non podo vivir, non entendo o que está acontecendo no episodio. E non podes dicir estación cuántica e quedar tan tranquilo como dicindo xa está, non teño nada que explicar porque é unha estación cuántica. Explícame, Chibnall. Explícame, por favor. A ti e a todos, por favor. Porque ademais é como que están pasando demasiadas cousas que están alterando o tempo. Os anxos teñen que ver co fluxo. Tamén estamos metendo a división en relación cos anxos. Too much. Explicará todo, eu confío en que explique todo nos 2 episodios que faltan. Pero, a ver. Tamén aprendemos aquí nesta parte que a nena está aí porque os anxos gostan sempre de deixar unha testemunha para que conte a historia dos anxos, para meter medo ao resto da xente. Por qué? Porque os anxos son un poquinho cabróns. Porque non teñen necesidade. Porque para se alimentaren de enerxía cuántica, porque lembremos que os anxos mandan a xente ao pasado para alimentarse da súa vida futura, ou a hipótese dunha vida futura que non se realiza porque viaxaron ao pasado. Entón, para que queren meter medo a xente? Non necesitan meterlle medo a xente. Só o fan por cabróns. E iso está mal. Está o detalle chulo de que non explicamos que había unha señora en 1967 advertindo un pouco ao resto da xente de que pasan cousas extrañas, advirtille, creo que é o cura, que sí, hai unha tumba de máis, que por favor conte as tumbas de novo. É o cura, pero vamos a ver, hai as tumbas de sempre. Ela, non, mira, conta as tumbas. E había unha de máis que era un anxo. Sí. Entón a señora que está advertíndolle a xente, ao cura e todo iso de que algo está pasando, resulta que é a nena que enviaron ao pasado, que viveu todos eses anos desde 1901 ata chegar ao presente neste capítulo, que en 1967 é unha señora maior. Claro. Chan chan. E aquí eu principio do episodio, como Chibnall, e eu son eu, non entendí moi ben tamén porque quen eran todos os personaxes, e entón eu pensei que esta señora era a mesma persoa que era a tía boa da nena. E eu gostaba moito máis desa explicación porque, por un lado, como é a tía boa, non é antecesora directa da nena, entón ten lógica porque unha persoa ser a súa propia boa non está moi ben nunha serie como esta. En Futurama acontece, mas aquí non. Isto do Doctor Who. Mais o feito de que fose ela mesma, que se criase a sí mesma, era unha cousa que me parecía bonita. Entón, neste momento, cando a doutora sae do pasadizo, é onde confluen as dúas realidades. A realidade de 1901, onde se atapan a nena, Jazz e Dan, e a realidade de 1967, onde está a doutora. E vense, físicamente,
unha á par da outra. E poden comunicarse, pero non poden atravesar de unha á outra. Claro, cousa que é o que non entendo. Ou seja, hai dúas extraccións cuánticas da mesma vila en momentos diferentes do tempo que conflúen nun sitio no mesmo espazo e tempo. Só que entón non están na Terra nese momento. E toda a xente que estaba na vila, que aconteceu con ela? Morreu? Ou foi enviada toda pro pasado? Porque non hai máis xente na vila tampouco no presente, ou si? No presente en 1967, ou si? Aí debe haber, porque está a rapaza, está o cura... Claro, pero o cura non se volve saber. E hai tumbas, o sea que a xente tuvo que morrer, pero si morreron tocados por un anxo por segunda vez, que o explican neste episodio, que se un anxo che toca por segunda vez, na primeira envíache ao pasado e na segunda supuestamente morres, eu entendín. Sí, porque xa non se pode alimentar máis, entón sí, supónse que morres. Pero como que os desfaen cachiños, non? Sí. Pero hai tumbas, o sea que nesas tumbas non hai ninguén. Claro, e supónse que o cura, cando ve que unha das tumbas é un anxo, vai pro pasado. Mas no pasado non está, no pasado está a nena soa. Supónse que entón o anxo matou a toda a xente que enviou o pasado, despois matou no pasado, para que non haxa ninguén, nin en 1901, nin en 1967. Bueno, en 1967 non sabemos se hai máis xente, porque está o profesor, está o cura, así que podemos asumir que hai máis xente, pero que están nas súas casas, non? Sí. Eu non entendo moito. Eu quero comentar unha cousa, porque son moito de comentar cousas, como podes comprobar. Quero comentar que me parece que neste argumento de 1901 Dan e Jazz sobran absolutamente. O sea, isto todo podía ser dúas escenas do pasado da nena e xa está. A nena soa vagando por aí polo pasado, vendo a beira da vila co universo e vendo despois a confluencia co outro tempo, e non se perdería nada do argumento. E entón aquí tamén, dentro do que xa falaremos, que lle mete cousas, historias que non teñen que ver con este episodio, dentro deste propio episodio tamén sería moito máis interesante, tería un ritmo moito mellor se non metese tamén toda a parte do pasado de Dan e de Jazz. É moi redundante. Entón, eu penso que aquí non está traballando ben Chibnall cos compaños tampouco. Pero en algún sitio tiña que meter a Dan e a Jazz. É que se en vez disto colle e manda a Dan e a Jazz para outro sitio para que apareza no episodio que ven, e simplemente sexa un episodio sen compaños, e despois faz o seguinte episodio ao revés, a historia dos compaños sen a doutora, eu penso que ficaría moito mellor, porque que este episodio ten moito potencial e está mal feito por iso, esos detalliños. A mí está me gustando máis os guións que estás facendo ti que probablemente os que está facendo Chibna. Pero sí, é como que en xeral sobran moitas cousas, porque cada vez está máis claro que no que se queren centrar é na división. Sobra incluso o fluxo desta temporada, chamándose Dr. Who Flux, case. Entendo que terá a súa razón de ser, pero cada vez vese máis claro que ao punto ao que queren chegar é a división. É a saber que pasou ca doutora antes, as lembranzas das que non se acorda, e todo iso. E todo o demais é para cubrir esa explicación. Claro, ves, é que están estragando unha idea boa. Se a idea era facer a historia da doutora na división, fai unha temporada de 6 episodios centrándote nesa historia. Se a idea era facer episodios con historias diferentes, a dos Sontarans, a dos Anxos, fai unha temporada normal, con episodios de cada cousa, e se tal, mete un episodio ao principio da historia do fluxo que despois, no final da temporada, se resolva. De acordo? Mas non queres facer as dúas cousas ao mesmo tempo porque non está funcionando. Porque a idea inicial que tiña eu do que ia ser esta temporada non está sendo así. Non está sendo unha historia en 6 capítulos, en 6 episodios. Está sendo unha chafallada.
Entón estamos no momento da confluencia entre 1901 e 1967. Dun lado temos a Jazz, a Dan e a nena, e do outro lado temos a doutora saindo do pasadizo, porque xusto a saída do pasadizo cadra que está aí na confluencia. E lembramos que no momento final do pasadizo o profesor Jericho non conseguira sair do pasadizo, senón que fora tocado por un anxo, e o ser tocado polo anxo foi automáticamente a 1901. E no outro lado, entón, están vendo como sai a doutora, está ali Claire Anxo, e todos os anxos ao redor, que os anxos non se movían porque estaban esperando que saíse a doutora. Por qué? Porque resulta que Claire, o anxo Claire, traizoou a doutora. E aquilo que patara coa doutora de que lle ia contar o seu pasado en troca de que a doutora o libertase dos outros anxos, resulta que non, que decidiu facer outro pacto diferente co resto de anxos, que lembremos son anxos da división, e o pacto era que entregaba a doutora e entón os outros anxos deixaban a el en paz, porque máis importante que un anxo rebelde é a doutora rebelde. E entón vese que os anxos apañan a doutora e vese unha das escenas máis impactantes do episodio da era de Chibnall, e eu mesmo diría que de todo Doctor Who, que é a doutora converténdose nun anxo, que é épico, sí señor. Esa imaxe, outro fondo de pantalla, increíble, totalmente. Entón, conclusións deste episodio. Como episodio sobre os anxos está ben, pero, na miña opinión, todo o tema da división, porque, por un lado, teño varias críticas en canto á división. Por un lado, a crítica, ao mellor, máis obvia, que é a de que se a división é tan importante, é algo tan importante ao longo de todo o tempo, porque non sabíamos nada desta división hasta ahora. A crítica de que a división ten que ver con vidas pasadas da doutora, que ou ao final non é así, ou aí hai máis plot holes dos que queremos, porque non encaixa. Por outro lado, parece que ao final o relevante desta temporada é a división e non o fluxo, e cousa que creo relevante é que a Chibnall non lle quedan moitos episodios. 2. Para solucionar todo isto que está metendo. Pode solucionar o do fluxo, sí, pero todo o tema da división. Dame a impresión de que armou todo este lío de Timeless Child, do fluxo da división, e vai o deixar o seguinte showrunner en plan, sáfate. Totalmente. Russell T. Davies, sáfate. Eu entendo que nunha serie tan longa ten que haber cambios, non pode non haber ningún cambio ao longo de tantos episodios. Podes meter cambios, como o cambio que meteron no aniversario, no 50 aniversario, que xa foi un pouco acepto, pero bueno. Claro, e que o que acontece é que iso do aniversario, o único que contradí é o lore que meteron na serie nova, que ao principio da serie nova está a Guerra do Tempo coa destrucción de Gallifrey, e o 50 aniversario corrixe que Gallifrey non estea destruído, mas non se mete no canon inicial, na orixe mesma do Doutor de hai 50 anos, porque o bonito da historia do Doutor da orixe é que non é ninguén especial. É que é simplemente un señor do tempo máis que fuxiu e que se converteu en quen é polas súas viaxes, porque ao longo das súas viaxes no tempo e no espazo aprendeu e se converteu en quen é. Se de repente é o neno elixido, Xesús Cristo resucitado na Terra, perde todo o sentido, porque xa non é unha persoa común que fuxiu, é o elixido, o Mesías.
Sí. Perde todo o sentido. Mas eu teño esperanza. Porque a TARDIS da doutora fuxitiva é unha cabina de policía azul. Ese é o detalle. Porque a TARDIS da doutora só é unha cabina de policía azul a partir do episodio 1 da serie, porque o doutor estaba en Londres nos anos 60, viaxa e a TARDIS non se transforma. Porque ata entón sí que se transformaba, porque tiña o circuito camaleónico activo e transformábase en algo que a camuflase no ambiente en que estaba. Entón, no Londres de 1960, o lóxico era transformarse nunha cabina de policía azul. E de aí en diante é unha cabina de policía azul. De aí para atrás non o era. E a TARDIS que ten a doutora fuxitiva é unha cabina de policía azul. Entón, ou Chibnall fai o maior plot hole da historia do Doctor Who, ou é que Chibnall ten un plano e todo isto vai ter sentido no futuro. Que espero que sexa así, por favor. Ao mellor ten un plan que nos rebenta a cabeza a todos, Oxalá. Oxalá teña que tragar as miñas palabras e Chibnall sexa o mellor guionista que tivo o Doctor Who na historia. Oxalá. Sí. Oxalá. E así, meténdonos un pouco co coitado de Chibnall, despedimos o episodio de hoxe de Gallifrey Ceibe dedicado a Vila dos Anxos. Verémonos no seguinte episodio, no episodio número 5, que leva por título Sobreviventes do Fluxo. Ei, John, espera. Que? Que foi? Non nos esquecemos de algo. Houbo algo diferente neste episodio. Houbo unha escena pos-créditos. Claro! Non nos esqueceremos de falar de Binder e de Bell. A historia de Binder e Bell é de escena pos-créditos, claro que sí. Que acontece con Binder e con Bell neste episodio? Pois claro que nestas partes do episodio que non importan pro episodio e que o único que fan é amolar dentro do que é o enredo principal, temos a historia de Bell nun principio. Bell chega a un planeta que ten xente, que son refuxiados do fluxo. E digo un planeta e non un planeta. Se non entendín mal, é medio planeta que ten un cuarto de satélite, un cuarto de lúa, e o está orbitando ao redor dun cacho de sol. Porque o fluxo fixo moito mal. Estragose. Entón está todo moi estragado. E aí están como os últimos sobreviventes que van restando. E entón chega e encóntrase cun home que lle di: "Buah, acabas de chegar no momento idóneo, porque xusto agora vámonos reunir co líder que nos vai levar na súa nave espacial ao planeta Felizonia." E entón, colle a Bell e van xuntos a unha escena que é moi reminiscente do que é unha seita. Porque está toda a xente abaixo como adorando e de repente está Azure ali no alto da montaña tipo, regocixaivos porque está aquí quen vos vai salvar. E o que realmente está a facer é coller un passenger destes que tiña no outro episodio e facer que toda a xente vaya dentro do passenger. Só que Bell é intelixente. E entón di: "Cona, isto non nos vai salvar. O que vai facer é encerrarnos aí dentro dese passenger e vamos a estar bastante mal." Avisou de que máis ben é un cárcere, non é a salvación. Claro. E entón Bell colle o rapaz este e dille: "Vamos de aquí que nos van a apañar, vamos, fora." E o tipo está pois o típico, como no episodio dos Simpsons da seita, que está como: "Non! Eu quero quedar aquí, o líder sabe o todo, o líder veo todo, amado líder, ámote." E a tipa está como: "Non, vamos fora de aquí que nos vai a apañar." Saco dali e o tipo está como: "Non, odiote, por que me fixache isto?" E tal. E non vemos máis da historia. E acaba así a cousa. Sabemos que Azure está collendo xente coitada que está desesperada e metendo dentro dos passengers, e que Bell sabe o que é un passenger e salvou ese home. E pasamos disto porque isto está así no medio do episodio, porque sí. En a escena postcréditos, que é unha cousa novidosa en Doctor Who, unha cousa que nunca se fixera antes, na escena postcréditos vemos que Binder chega a ese mesmo planeta
e que se topa con esa mesma persoa, con ese mesmo home. Entón saca unha foto de Bel e dille non verías esta tipa. Entón o tipo di, esa muller salvoume a vida. Que sería de min porque me salvou a vida? Porque en algún momento non sei ben por que decatouse do que había. Non sei ben como nin por que non se explica. Mas debeu pasar tempo, imagine, desde que Claro. se atopou con Bel. E entón o home este leva a Binder a unha rocha que hai ali e ten como un holograma que deixou unha mensaxe gravada a Bel para Binder. E entón ve a mensaxe e a mensaxe como ai que ben, que mira, agora vou ir a non sei onde e tal, entón ven comigo, quero te moito, non sei que. E cando lle vai dicir as coordenadas exactas onde ten que ir, algo acontece que no holograma vese como Bel di como non, e entón non se sabe que aconteceu aí e non pudo dicir as coordenadas. E entón Binder está como recoiro, non darei con ela. De novo, moi pouco Star Wars isto. Claro, porque, como en Star Wars, Binder ten unha nova esperanza. E entón, despois de ver o holograma, di non permitirei que non saber as coordenadas me impida poder reunirme coa muller que amo. Conseguirei dar con ela. E entón, agora sí chegamos de verdade ao final do podcast de hoxe e verémonos, como xa dixen, no próximo podcast Sobreviventes do Fluxo. Na casa falo pouco que vivo só. Falo con Ambrosio tamén, con miña rumba. Chamase Ambrosio. E falame en portugués e entón eu respondo. Di, vou comezar a limpeza. Comezando a limpeza. Limpeza concluída. Que adorable, por favor. E entón eu digolle, moi ben, Ambrosio, grazas. E cosas así, falo con ele. Ai, é o teu compaño. Sobreviventes do fluxo. 24 minutos. 25 minutos, ainda estamos ao principio do episodio. Puf, estou eu como para dicir extracción cuántica, vamos. Entón agora cando dis que non che gusta a división, que es máis de multiplicacións, é a 1:05 da mañán, mima. Saturday night. Nunca é a sinal. A sinal é facela a túa asinatula.